Ei, moi boas. Benvidos e benvidas a Naturiza, a vosa canle de divulgación científica e educación ambiental. Eu son Diego Ferraz, ambientólogo e oceanógrafo, e hoxe traio algo diferente, algo máis dinámico. Preséntovos o concurso das aves mariñas das Rías Baixas. Pois sí, non quero que sexa algo unilateral, quero algo que participedes, así que preparei algo especial, así que ide preparando os vosos folgares, que empezamos. Quedadevos ata o final, porque teño unha mensaxe importante que contarvos. Antes de comezar o concurso, temos que repasar un segundiño as aves mariñas. As aves mariñas son aves que viven e se alimentan no mar. Normalmente comen peixes, crustáceos, moluscos e outros animais mariños. Moitas delas pasan a maior parte das súas vidas no mar e só se achegan a terra firme para criar. E con ese fin, o de criar, as aves mariñas agrúpanse en lugares concretos que se coñecen como colonias reproductivas. E moitas destas colonias son illas. E por qué? Porque ali están a salvo de depredadores terrestres. A metodoloxía do concurso é a seguinte. Eu fago unha pregunta e vos escribides a resposta nos comentarios e ao final poñedes o total de acertos. Sin selo, verdade? Pois empezamos. Nas Rías Baixas hai gran variedade e cantidade de aves mariñas. Sabaríais dicir o nome das dúas máis abundantes e emblemáticas? Exacto, o corvo mariño e a gaivota pate amarela. Esta era unha pregunta fácil para quentar. Ademais, é moi fácil distinguilas, mentres que a gaivota ten o lombo e o dorso das as gris, e a cabeza e a cola e as partes inferiores brancas, o corvo mariño é totalmente negro. Segunda pregunta, que ave mariña das Rías Baixas é a que mellor mergulla? Se a túa resposta foi o corvo mariño, acertaches. Os corvos mariños son os mellores mergulladores que existen nas Rías Baixas. Poden mergullarse ata 45 metros, en parte porque as súas plumas non son 100% impermeáveis, o que tamén fai que se vexan moitas veces posados nas rochas secándose. Seguimos coa terceira pregunta e volvemos ás gaivotas. Que gaivota que ves na imaxe é maior, a A ou a B? Pois a A, xa que a B é un subenil de gaivota. É común que a xente pense que o contrario, xa que as manchas grises dos subenís poden parecer esa plumaxe como vella, como canosa. Porén, ao vermos unha foto dun poliño de gaivota, xa nos damos de conta de que estes, os subenís, son a transición entre o poliño e a gaivota adulta. Pregunta número 4. Seguimos, subimos un pouco o nivel. Sabrías decir o nome desta ave mariña? Who's that Pokémon? Moi ben, é o mascato ou alcatraz en castelán. É moi fácil distinguir dunha gaivota, xa que moito máis grande pode chegar ao 1,80 m de envergadura e son brancas coas puntas das as negras e teñen a cabeza amarela. E para min é unha das aves mariñas máis elegantes. Ademais, tíranse en picado para mergullar e pescar. Pregunta número 5. Estamos chegando ao final. Ademais da gaivota pate amarela, a máis abundante, saberías decir algún nome de outro tipo de gaivota que coñezas? Con dicirme un, xa me vale. Pois temos a gaivota sombría, que é como a pate amarela, pero un pouquinho máis pequena, e co lombo e o dorso das as máis escuro, tirando a negro. É complicado distinguir unha gaivota pate amarela dunha sombría a simple vista, o máis fácil é, nun bando de pate amarelas, fixarse se hai algunha que é máis escura. Temos o gavión atlántico, que é como unha gaivota pate amarela, pero moito máis grande, e aí sí, xa é negro. É moi pouco abundante, eu nunca vin unha. Temos a gaivota chorona, que son as gaivotas máis pequenas das Rías Baixas, recibe nome polo son que emite, teñen o pico vermello coa punta negra e as patas vermellas, e en primavera e verán os adultos teñen a cabeza cor chocolate. Tamén está a gaivota cabecinegra, que é semellante á chorona, pero moito menos abundante, e a característica diferenciadora é que ten a cabeza negra. E chegamos á última pregunta, a pregunta 6. Esta pregunta é para nota. Cal é o nome desta ave? Vou darvos unha pista. É a ave mariña máis pequena de Europa. Ten o tamaño dunha anduriña, pesa sobre uns 28 gramos, e pode recorrer máis de 1.500 km en 3 días. Nada? É o paíño europeo. Atención, pregunta bonus. Para que serve o punto vermello que teñen as gaivotas no pico? Pois a esta pregunta non vou responder neste vídeo. Se queredes saber a resposta, tedes que facer o seguinte.
darlle a like, suscribirvos... ¡Para! Vou presentarme ao Premio de Youtubeiras, un concurso que premia os vídeos de YouTube en galego. E hai un premio que é o do público, e se queredes que conte para que serve o punto vermello das gaivotas, este vídeo ten que gañar ese premio. Entón, como hai que facer para que gañe? Pois é moi sinxelo, simplemente tedes que coller o link do vídeo e pegalo na páxina que vou deixar abaixo. E nada máis, poñer nome, mail, en menos de 10 segundos está feito. E ata aquí o concurso das aves mariñas. Non esquezas de deixar nos comentarios o teu número de acertos, o resultado sería sobre 6, xa que esta última pregunta número 7 non a resolvín. As ilustracións que saíron no vídeo pertencen á guía básica de aves mariñas das Rías Baixas e Galicia de Ignacio Munilla, que están ilustradas por el mesmo. É unha guía chulísima, didáctica e moi sinxela e coas fantásticas ilustracións que permite diferenciar entre aves mariñas. Ademais, xunto con Pancho La Peña, editou a guía definitiva das aves da Galiza. E nada máis, queda todo na descripción. Moitísimas grazas por chegar ata o final do vídeo, espero que che gustara e vémonos pronto. Ah, por certo, o seguinte vídeo vai ser sobre a mudanza climática, así que che deixo un par de vídeos sobre o tema para que te vayas situando. Unha aperta e abur...